Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de neste martes, día 9 do mes de decembro, no que lles imos a falar pois, de temas de actualidade municipal, tanto na radio como na televisión de Cerceda. Se queren tamén por internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Falaremos de a carreira popular San Silvestre, que volve a organizarse por segundo ano aquí en Cerceda. Foi presentada a pasada semana. Falaremos tamén da programación do Nadal, do resto de actividades programadas polo Concello, dos campamentos de Nadal que aínda están a tempo de anotarse para a conciliación da vida familiar e laboral. Sigue estando a disposición o carriño solidario e lembramos que falamos hoxe de unha charla que tivo o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, con nenos e nenas do Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva sobre a Constitución. Falaremos da exposición sobre o cantigueiro popular galego que estes días chega ao seu remate. Falaremos dun plan de emprego da Diputación e tamén falaremos dos deportes, porque houbo resultados esta fin de semana dos nosos equipos, algunhas competicións que aínda manteñen a mesma que non houbo parón. En canto tempo, as previsións para mañán son de unha clara melloría. Mañán xa teremos tempo máis estable, con menos vento, menos chuvia, é dicir, menos precipitacións e menos nubosidade. Comenzamos a crónica da xornada falándolles da segunda carreira San Silvestre Concello de Cerceda, que se presentou a pasada semana, donde terá lugar, como decimos, a segunda edición da San Silvestre Concello de Cerceda, que vai a ser o domingo 4 de xaneiro, xa no próximo ano, domingo 4 de xaneiro, será esta carreira popular, será a partir das 11:30 da mañán, donde darán comenzo as diferentes probas que están dentro desta segunda San Silvestre Concello de Cerceda. Contará con 3 distancias. Haberá unha proba absoluta para adultos, para maiores de 15 anos, de 4,7 kilómetros. Logo haberá unha proba chamada Silvestriños para nenos e nenas de 5 a 9 anos, de 100 metros, e unha proba a silvestrados entre 10 e 14 anos de 800 metros. As inscripcións están abertas na web ccnorte.com. Ali se poden inscribir. Unha carreira San Silvestre que ten a súa parte solidaria, donde se van a recoller alimentos non perecedoiros para un banco de alimentos, o que ten o Concello de Cerceda. No momento de retirar o dorsal, farase a operación Kilo, donde poden depositar ali a súa doación. Está organizada por OCR Cerceda, lembren que se organiza tamén esa proba multitudinaria a Poseidón Reis e o Concello de Cerceda, ambos os dous organizan de novo esta segunda carreira San Silvestre. Tomen nota aqueles que queran facer un pouco de deporte e pasalo ben, que vai a ser o domingo 4 de xaneiro a partir das 11:30 da mañán e todo centrado no campo da Feira de Cerceda. Mais temas, agora falamosles da programación do Nadal en canto a que organiza o Concello directamente, porque lembren que xa se ven disfrutando dende a principios de mes do encendido das luces, que foi a finais do mes pasado, luces de Nadal por todo o Concello, nos campos da feira, tanto de Cerceda como da Silva especialmente, pero tamén no campo da feira de Cerceda, ademais se conta con unha decoración especial, con esa poboado de Nadal, que elaboraron Ramona e Esther, de Esther Rei Eventos, con Anomar, que en este caso é a artista principal, e tamén fixeron un nacemento en Xebre, que está exposto na Casa Consistorial, e tamén ese poboado de Nadal. O máis inmediato vai a ser o xoves, día 18, xoves da semana que ven, día 18, cando visite Cerceda Papá Noel. Vai a estar na Escola Infantil Os Pillabáns, nos colexios de Cerceda, e tamén estará cos maiores no Centro de Día Fogar Residencial. Traerá tamén seguro algún agasallo, como soe ser habitual.
O día seguinte, o venres 19, haberá un espectáculo de maxia con Cayetano Lledó e co seu espectáculo Un Show Increíble. Eso será ás 6 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda o venres 19, maxia con Cayetano Lledó. O martes, día 23, hai música tradicional co grupo Tres Pesos. Ofrecerá o seu musical de cando os animais cantaban. Será ás 6:30 da tarde no auditorio o martes 23. E o domingo 28, de novo outro espectáculo con maxia de Joshua Kenneth, será ás 12:30 no auditorio municipal, todo con entrada gratuita. Por último, o día 5 de xaneiro, haberá a cabalgata e as recepcións dos Reis Magos, das que tamén falaremos a medida que se acheguen esas datas. E tamén o Concello organiza un campamento de Nadal para tentar de conciliar a vida familiar e laboral, pero para que nenos e nenas teñan actividades que facer na época de vacacións de Nadal, pois dende o próximo día 22 de decembro ata o 7 de xuño, polas mañáns de 9 a 2, o Concello organiza un campamento de Nadal que van a ser no Centro Cívico e no Pabellón Municipal en Cerceda e no Colexio Celso Emilio Ferreiro na Silva. As inscripcións están abertas ata o próximo 16 de decembro e poden inscribirse ou ben por rexistro presencialmente na planta baixa do Concello polas mañáns de 9 a 2 ou a través da sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Na propia web do Concello tamén se atopan o modelo de solicitude para facer o pago. O precio é de 50 euros a quincena, 50 euros esta actividade e 30 euros para o segundo irmán. Van a realizar actividades lúdicas adaptadas ás diferentes idades de ámbito cultural, xogos, manualidades, obradoiros de cociña de Nadal, etc. Se queren ter máis información, poden chamar o teléfono 981 68 50 36. Continúa exposto ou continúa a disposición dos veciños o carriño solidario que vai a estar ata o luns da semana que ven, luns día 15 de Nadal. Está a disposición dos veciños unhos carriños solidarios nos establecementos de alimentación do Concello, nos que poden doar e depositar a súa aportación de produtos alimenticios non perecedouros ou tamén de aseo e de higiene, e van destinados ás persoas necesitadas do Concello e van a ser distribuídos polos servicios sociais municipais. Hoxe pola mañán tivo lugar unha charla dos nenos do Colexio Celso Emilio Ferreiro de A Silva co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, sobre a Constitución. Ven sendo habitual nos últimos anos que se produzca esta charla na biblioteca do Colexio A Silva de Cerceda, no Celso Emilio Ferreiro da Silva, que volveu a ser un punto de unión entre os alumnos e o alcalde para falar da Constitución e de moitos máis temas que puxeron na mesa os nenos e as nenas. Preguntaron sobre as preferencias do alcalde en canto a libros, películas, amistades, traballos, etc. Juan Manuel Rodríguez sentiuse cómodo contando a súa experiencia como alcalde, pero tamén vital, marcándolle os nenos valores como a tolerancia, amizade, amor ou traballo. Teresa del Río, responsable da biblioteca, organizou este acto que ademais terá continuidade con outras persoalidades do Concello, como escritores, incluso algún deles, Moncho Vilar, estará en breve, pero tamén empresarios. Teñen varios clubes de lectura, 3 de nenos e nenas, pero tamén un club de lectura de adultos, ademais de participar en varios proxectos a nivel autonómico. Imos a ver un extracto do que foi esa charla. O día da Constitución foi o 6 de decembro e a Constitución, para facer así un esquema, vos podedes comprender o que é unha lei, non? Pois a Constitución é, de algún modo, a lei de leis. Ningunha lei que se aprobe en España, no regulamento xurídico español, pode ir en contra desa Constitución, vale? É como esas leis foran as ramas e a Constitución é a árbore. A Constitución é a parte fundamental, a parte primaria. É o que fai que ao final todas as leis se teñan que adaptar a ela. É unha Constitución que está aprobada dende o ano 1978 e o que se fai o 6 de decembro é recordala. Vos sabedes que tipo de sistema temos en España? Unha monarquía parlamentaria, que quere decir que aquí hai un rei ou unha reina, e despois que hai unha democracia, un parlamento pois onde se debate en representación,
quen escolle ese Parlamento son os votantes, todas as persoas que poden votar. A partir de que idade se pode votar? Efectivamente, a partir dos 18 anos. Ese Parlamento escolle un presidente. Pois o sistema que temos, que é a primeira parte da Constitución, é unha monarquía parlamentaria. Temos un reinado e temos tamén unha democracia que se escolle. Despois temos unha división en tres poderes, que é o poder executivo, que viría sendo o goberno, o poder legislativo, que viría sendo o Parlamento, que é o que aproba as leis que aplican os xuíces, apróbanse nun Parlamento. E despois está o Poder Judicial, que é quen aplica e fiscaliza, vigila que esas leis que se cumplan. Pero, bueno, simplemente quedarse con esa idea. Executivo, legislativo e judicial. Despois, pouco a pouco, irase profundizando. Vale, ainda que fora deso, hai moitas outras cuestións que moven o mundo. Vos sabedes o que é o diñeiro. O diñeiro tamén ten moito poder. O diñeiro, por exemplo, pode estar detrás dos medios de comunicación que chegan ás casas, a través dos xornais, a través das televisións. Por lo tanto, máis alá dos poderes establecidos, é do que se suele decir de legislativo, que é Parlamento, executivo, que é goberno, e judicial, que son os xuíces, tamén hai outros poderes que fan moita forza no mundo. É moi importante para comprender todo e para ser libres de pensamento, pois a educación. O que vides facer aos coles é todo o que poidades ler. Todo o que poidades ler que vos poida interesar, debedes fomentalo sempre. Sobre calquera cuestión, calquera cuestión que vos poida interesar, a lectura vaivos a dar grandes virtudes, vaivos a dar comprensión lectora, está claro, capacidade de razonamiento, un amor pola lectura que se retroalimenta. Polo tanto, calquera cuestión que leades, sexa da natureza, sexa do deporte, sexa da temática que sexa, eu creo que sempre que haxa un interés é algo moi positivo. Por iso que eu animo vos a ler moito. Xa estamos na biblioteca, precisamente, e ler é fundamental. Non perdades eso. Non todo pode ser tabletas e videoxogos, inteligencia artificial, redes sociais. Hai outras cousas que veñen de moito máis atrás e son moito máis favorables para todos nós. Pero tamén é importante ter tolerancia á frustración, que esa é unha mensaxe que vos quero trasladar. Na vida, a moito talento que un teña, ás veces as cousas saen reviradas. As cousas non saen sempre ben, pero un factor diferencial, algo que te leva ao éxito, é precisamente a xente que o día que lle sai mal, sigue co mesmo ánimo, traballando e tratando de mellorar. E esa é unha mensaxe que si vos quero deixar moi clara. As cousas non sempre vos van salir ben, pero se cando vos sayan mal, seguides animados, seguides motivados e traballando máis aínda e tratando de extraer aprendizaxe dese fracaso, iso vai ser unha cousa fundamental para o éxito, porque que ninguén espere que as cousas lle sallan ben sempre. Iso non lle pasa a nadie. Precisamente aquelas persoas ás que lle sal mal e siguen co mesmo tesón intentando e siguen tratando de aprender a mellorar, son as que alcanzan o éxito. Esa é unha mensaxe que si vos quero transmitir e que vos quede moi clara. Pois continuamos adiante co informativo para falarlles de a exposición sobre o cantigueiro popular galego que chega os seus últimos días. Hoxe mañán rematará unha exposición Cantemos todos a unha. O cantigueiro popular galego se pode visitar ata mañán. Sería o último día na sala de exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda. Cantemos todos a unha. O cantigueiro popular galego é unha exposición que está na sala de exposicións na Biblioteca Municipal de Cerceda, que trae a Xunta de Galicia e que mostra ou forma parte da programación institucional das letras galegas deste ano e que rende homenaxe á poesía popular oral e ás nosas cantareiras. Entre elas están, evidentemente, Adolfina e Rosa Casas Rama. Máis temas, xa antes de falarlles dos deportes, falamos do plan de emprego da Diputación. A Diputación da Coruña ten aberto o plazo para solicitar as axudas do plan de emprego local, o PEL 2026, unha convocatoria dotada con
máis de 8 millóns de euros destinado a apoiar a contratación de persoal e realización de novas inversións, así como cubrir os costes das cuotas, da Seguridade Social e dos alquileres de locais e centros de traballo para os autónomos. O plazo vai permanecer aberto ata o día 16 deste mes de decembro e a tramitación e as solicitudes deben realizalas exclusivamente de forma telemática a través da plataforma Subtel da Diputación. As axudas do PEL, que o vindeiro ano oscilarán entre os 1.000 e os 49.000 euros por persoa ou empresa, beneficiarán ou permitirán seguir xerando emprego e impulsando pequenos negocios, especialmente no rural, co obxectivo de favorecer a chegada dos fondos a novos proxectos empresariais. A Diputación tamén van a manter o criterio polo cal se valorarán cunha maior puntuación as empresas e autónomos. Como principal novedade da convocatoria deste ano é a incorporación dentro da línea de autónomos da posibilidade de subvencionar as mensualidades de alquiler de baixos comerciais, naves, oficinas ou centros de traballo con unha axuda de entre 200 ou 500 euros ao mes ata un máximo de 6.000 euros anuais. Ademais, se mantén a subvención das cuotas da Seguridade Social. Esta línea está dirixida a autónomos con domicilio fiscal e, no seu caso, do centro de traballo en concellos de menos de 10.000 habitantes. Todas as axudas do PEL son compatibles entre sí. E lembren que teñen de plazo ata o día 16 para poder solicitalas. Pois xa nos imos cos deportes, que a páxina deportiva para os resultados que tivemos esta fin de semana, onde hubo parón en algunhas das competicións, pero sí xogaron na primeira categoría Galicia de fútbol o Queixas, que se viu sorprendido na casa polo Club do Mar. Queixas 1, Club do Mar de Callón 2 foi o resultado. Xa o descanso perdía por 0-1, un tanto de penalti acadado polo equipo visitante, polo Club do Mar. Xa o descanso chegaba a 0-1, comenzando a segunda metade, Cristian conseguía o tanto para o Queixas, empataba o partido poucos minutos despois. O Club do Mar conseguía o seu segundo tanto, era no minuto 60 e o Queixas foi incapaz na última parte da segunda metade, en gran parte da segunda metade, de conseguir tan siquiera o empate, aínda que tivo oportunidades para elo. Ao final a bola non quixo entrar e ao final os puntos se foron para Callón. Queixas 1, Club do Mar 2 foi o resultado desta fin de semana do Queixas. Tamén hubo xornada no fútbol femenino, donde o Atlético Cercedense non tivo compasión co Resmón, último clasificado. Atlético Cercedense 10, Resmón 0 foi o resultado, con 3 tantos para María, 3 para Raquel, Inés Cajiao 2, Inés Barbeito 1 e Ainhoa outro. Un Atlético Cercedense femenino que encabeza a clasificación na Liga da terceira categoría galega. Tamén hubo xornada nos cadetes que xogaron o pasado venres e, en este caso, vencían a casa o Ordes B. Atlético Cercedense cadete 5, Ordes B 0, con tantos 3 de Iago, 1 de Hugo e outro de Edwin. Hubo xornada adiantada en Alevíns, donde o Atlético Cercedense Alevín A perdía na casa 1-8 co Curtis o pasado martes e foi o Atlético Cercedense B o que xogou este sábado en Betanzos. Betanzos B 7, Atlético Cercedense B 1. Os benxamíns xogaron o pasado xoves, Atlético Cercedense Benxamín A 2, Atlético San Pedro 4 e o Carral B venceu por 7 tantos a 0 o Atlético Cercedense Benxamín B. Por esa parte, os prebenxamíns perdían pola mínima na casa. Atlético Cercedense Prebenxamín 1, Atlético Castros 2, tamén xogado o pasado xoves. E rematamos co tempo para mañán mércores. Galicia quedaremos transitoriamente na influencia das altas presións. Así comenzaremos mañán o día con bancos de néboa no interior que poden ser persistentes. Existe tamén a posibilidade de algún chubasco na metade oeste, canto máis ao norte, pero sería escaso e espallado. En canto ao resto, pois incluso se abrirán grandes claros. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos soprará frouxo de compoñente norte, virando a dirección sur cara a noite. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Tomás Ramos e Marisol Rodríguez. Na televisión está Manuel Eirís, na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.